organización política rendir conta aos cidadáns do traballo desenvolvido. Precisamente o BNG sempre se ten caracterizado por manter ese contacto permanente cos cidadáns cando estábamos na oposición e cando estábamos no goberno. Froito dese contacto e dese traballo é a publicación deste número 34 do noso boletín informativo do Anllóns, o río que nos articula, que nos dá forma, que transcurre polo territorio de Carballo, polo centro urbano carballés, e precisamente este nome é, como fonte de vida, tamén é o que lle dá vida a esta publicación. Como vedes, é unha publicación que non é un balance de xestión, é dicir, eso xa virá máis para adiante, pero si é unha publicación donde se salienta o traballo desenvolvido en estes 8 anos. Parécenos que era necesario pois que os cidadáns de Carballo tiveran coñecemento da viva voz do BNG, cales eran as ideas forza, cales son as preocupacións que nos transmiten os cidadáns e que nos recollemos, por si é necesario tamén ampliar estas preocupacións ou ampliar estes novos objetivos en estes momentos, en tempo de crise, donde se están a recortar de unha maneira sustancial os dereitos sociais, os dereitos dos traballadores, pois é fundamental que teñamos organizacións políticas como o Bloque Nacionalista Galego que, gobernando para o conxunto dos cidadáns, tamén pense sobre todo en aquelas persoas que máis o precisan. Pois, como vedes, esta publicación é unha publicación a toda cor, donde se procurou a fácil lectura, donde se busca un impacto visual, donde aparecen recollidas en imaxes e en textos os principais logros e fanse referencia precisamente sobre eses logros ou sobre a evolución de Carballo nestes anos. É dicir, Carballo en este tempo está transformándose e facendo xa un ofrecemento de servicios e de calidade urbana e calidade para o conxunto dos integrantes da unidade familiar, pois que o pretendíamos era facer de Carballo ese bo lugar para vivir. Os servicios que se prestan, desde a escola de idiomas, as instalacións deportivas, a oferta cultural, as zonas de esparcemento, os locais sociais de encontro, a ampliación das redes sociais, os servicios para o emprego e para a formación, a ampliación do polígono industrial, son fitos que queremos poñer en valor e tamén que a sociedade os coñeza. Por lo tanto, pois nos encaramos xa esta fase final do mandato. Despois de 4 anos era obrigado sacar este boletín. Queda pendente a valoración, o balance de 8 anos de traballo no goberno municipal de Carballo, co que xa nos poñeremos a traballar de inmediato para que no futuro, posiblemente no mes de marzo, tamén chegue a máis dos cidadáns, e por suposto o programa electoral no que xa estamos a traballar, porque outros deberes xa os temos feitos, como xa foi público a semana pasada.